Un día como hoxe, un 2 de decembro, pero hai 20 anos, comezaban a chegar as primeiras manchas de chapapote á ría da Arousa. Era a confirmación dun desastre anunciado tras o fundimento do Prestige 2 semanas antes a unhas 250 millas da costa galega. Aguiño, na boca da ría, foi a primeira localidade en sufrir a embestida do chapapote, que ao longo dos días se estendería por toda a ría. Falamos con Manuel Maneiro, daquela patrón maior da Pobra, que lembra como foron os propios mariñeiros os que se prepararon para frear a entrada do fuel ante a pasividade da administración, a que acusa non só de errar coa decisión de afastar o barco, senón tamén de mala fe, mentindo a cidadanía e negando a inminente chegada da Marea Negra. Paseouse de arriba para baixo, de baixo para arriba, dun lado para outro, e automáticamente, cando eso ibase desangrando polo camiño. E non estamos falando de que perdera un hilillo, nin un litrillo, non, estamos falando de toneladas e toneladas que estaban salindo por ese barco. A sociedade civil tuvo que ser quen de reorganizar todo en contra, porque tuvamos en contra unha administración. O sea, que negaba, e polo tanto, ao negar, automáticamente non tiñas posibilidade de que ninguén che viñera botar unha man de ninguna parte, non? Aqueles primeiros días foron agónicos, posto que carecían de medios, e tiveron que conter a Marea Negra con pouco máis que as súas mans. Sin nada, o sea, co posto, o sea, coas nosas lanchas, coas nosas roupas de augas, coas nosas botas, coas nosas mans, se tiemos guantes cos nosos guantes, e nada máis. Trueles, ou mellor palas, o sea, nada. Esta resposta cidadá foi, segundo Maneiro, o único positivo daquela catástrofe. Refírese ao movemento Nunca Máis, do que foi membro destacado e que marcou un punto de inflexión á hora de afrontar a catástrofe. O movimento da maneira para solventar isto, eu penso que non se vai vivir máis, nunca. E foi, en este caso, a sociedade civil a que solventou todo isto. E eu creo que con unhas formas e unha maneira de saber estar, que dadas as circunstancias, foi total e absolutamente brillante. 20 anos despois, Manuel Maneiro non ten claro que pasaría ante un accidente similar. Desconfía, posto que moitos dos que estaban daquela nas institucións seguen con responsabilidades en cargos públicos. O chapapote fomos quen de quitalo das playas, do mar, etc. Pero non nos debemos olvidar que o chapapote chegou ás institucións. E chegou para quedarse, porque aínda sigue por aí, sabes que chega? Por lo tanto, o chapapote sigue aí. Porque esa xente, repito, despois de todo canto aconteceu e demais, mantense nas súas, o sea, que estaba todo ben feito. O único que ten claro a día de hoxe é que a catástrofe podería terse evitado.